Consideramos que a valoración social dos traballos de coidados é indispensável para o avance dos dereitos das mulleres e que este recoñecemento pasa por unhas condicións laborais e salariais dignas. Por outra parte, cómpre que os coidados a persoas idosas e a dependentes se conciban como unha prestación pública, universal e gratuita, entre outras cousas, porque son indispensáveis para que as mulleres poidamos desempeñar un traballo en igualdade de condicións e non nos vexamos forzadas a reducción de xornada ou mesmo a abandonar o posto de traballo por ter que nos facer cargo das crianzas, ancians e dependentes. Peores salarios, xornadas a tempo parcial, saída do traballo remunerado para atender as necesidades de coidados son causa de que nas nosas xubilacións sexan inferiores. Como consecuencia, a día de hoxe, a diferenza entre a pensión dunha galega e a dun galego é de case 400 euros mensuais, superando xa a fenda de xénero nas pensións o 34%. Compañeiras, se xa tiñamos claro que a fenda das pensións vai seguir aí de non se corrixiren as desigualdades no mundo do traballo, coa nova reforma das pensións, tal como se anuncia, agravarase aínda máis a aumentar de 25 a 30 anos o tempo de cálculo. O que persegue a ampliación do período de cálculo é rebaixar as contillas das pensións. Este era o obxectivo tamén da reforma aprobada en 2011, cando o PSOE, co aval de Comisións Obreiras e UGT, atrasou a idade de xubilación aos 67 anos e ampliou o período de cálculo dos 15 aos 25. Hai unha estrategia deseñada que nada ten a ver cos fondos da Caixa das Pensións, senón que está pensada para derivar a capacidade de aforro á contratación de plans privados. É fundamental defender unhas pensións públicas dignas, pois de aprobarse esta reforma, a maior parte das traballadoras estarán condenadas a sobrevivir con pensións miserentas, xa que os salarios da maioría non chegarán para poder pagar un plan de pensións. As mulleres demostramos nas celebracións do 8 de marzo dos últimos anos que temos conciencia da nosa discriminación. De aí que os conflitos laborais protagonizados por mulleres neste último ano cobrasen tanta importancia que mesmo conseguimos avances notáveis en sectores moi feminizados como o SAF, a Conserva, as tendas de Inditex. As compañeiras que protagonizaron estes conflitos mostraron que non hai lugar para resignación, que esta crise non a imos pagar as traballadoras. Por nós, polas que nos precederon e polas que virán, seguiremos loitando para conseguir os nosos dereitos como mulleres, como traballadoras e como galegas. ¡Viva a loita das traballadoras galegas! ¡Viva! ¡Viva o feminismo galego e de clase! ¡Viva! ¡Viva!